Normalizaron el uso de la lengua gallega en ámbitos como el administrativo, el jurídico, el socioeconómico, el musical o incluso el científico. Se cumple un siglo de la fundación de as Irmandades da Fala, el movimiento que durante el primer tercio del siglo XX revitalizó la cultura gallega. Conoce bien su historia Xosé Ramón Pena, autor de la Historia de la literatura galega. De los orígenes a 1853, un tomo dedicado al largo periodo que va desde el medievo, la brillante etapa de los trovadores, pasando por el tiempo de los denominados siglos oscuros, para finalizar en el año de la publicación de A Gaita Galega de Xoán Manuel Pintos, en los inicios do Rexurdimento. Este libro forma parte ya de nuestra historia. Es el primer volumen de la trayectoria de nuestras letras, el primer tomo de los cuatro que prepara Xosé Ramón Pena, un recorrido que fascina. Unha etiqueta tradicional das letras galegas é falar dos séculos escuros, para referirse á etapa entre o século XV e o século XIX. Modestamente, no primeiro volume da miña historia, esta historia que estou levando a cabo, discutín ou maticei un tanto esa expresión de séculos escuros, porque realmente o que estamos descubrindo é que durante esa etapa se ven que non dispomos de libros no formato de volume, sí que houbo unha difusión manuscrita da literatura, e neste caso da literatura galega, que igual aínda nos dá algunhas sorpresas. El segundo volumen abarca desde o Rexurdimento hasta 1916 y configura una narración congruente y sólida que nos conduce desde los albores de la literatura gallega a mediados del siglo XIX hasta la fundación de as Irmandades da Fala. Trabaja ya en el tercero, que se centra en as Irmandades da Fala y la Xeración Nós. Foi o primeiro intento de normalizar realmente, incluso institucionalizar, por así decirlo, a cultura, a literatura galega. Daquela, polo tanto, somos realmente devedores dese esforzo que eles levaron a cabo durante esa etapa e igualmente a pegada que nos queda é o intento decidido de modernización, de universalización da literatura galega, algo que no seu conxunto non se vivía desde a época medieval ou desde o exemplo que puido, bueno, que significa de feito Rosalía no século XIX. Es doctor en Filología en la Universidad de Santiago, profesor en las universidades de Vigo y California, y en la actualidad trabaja como catedrático de Lengua y Literatura Gallega en la ciudad olívica. Es escritor e investigador, un experto en Ramón Cabanillas y premio de la Crítica 2015 en la modalidad de investigación. Él, como pocos, conoce la evolución de nuestras letras y considera que, a pesar de la crisis económica, las actuales viven un buen momento en cuanto a calidad y variedad de textos. E a realidade é que ás veces o que causa sorpresa, non falo só da etapa actual, senón da historia das letras galegas, é que un país pequeno que realmente até hai moi pouco viviu nunha situación social, económica, política realmente difícil, pois que fose capaz de xerar, xa non digo a cantidade, pero sí a grande variedade de temáticas, porque como sempre me fai lembrar un bo amigo, un catalán de nacemento, pero galego de corazón, Joaquín Ventura, di é que vos aí tedes de todo en pouca cantidade, pero sí que tedes de todo. Está muy interesado en poner en su sitio el papel de la mujer en la literatura gallega y en la evolución del relato breve introducido en los últimos tiempos y que cuadra a la perfección con el nuevo medio digital del siglo XXI. Se podría dicir que estamos nesa era. De todas as maneiras, eu penso que o libro tradicional, a pesar de todo, aínda ten unha longa vida. E non é incompatible ni moito menos coas novas tecnoloxías.